Neste novo vídeo imos ver unha introdución ao concepto de probabilidade. A probabilidade consiste en asignarlle a cada suceso un número que expresa a súa maior ou menor posibilidade de realizarse. Imos lembrar antes de continuar que a idea de probabilidade se construe sobre os experimentos aleatorios, son aqueles experimentos que se poden realizar tantas veces como necesitemos e ademais sempre en condicións de impredicibilidade. Sobre o experimento aleatorio construímos tamén a idea de espazo mostral, que é o conxunto de posibilidades que a priori ten o experimento, e sobre o concepto de espazo mostral construímos tamén a idea de suceso, que é calquer subconxunto que podamos formar dentro do espazo mostral. Ben, pois, históricamente, o primeiro intento de asignar probabilidades aos sucesos foi un intento empírico, é dicir, realizando o experimento un número suficiente de veces, o que imos chamar a n, e observando cantas veces se realiza cada un dos sucesos que nos interesen. O número de veces que se realiza un suceso é o que chamamos a frecuencia absoluta. Expresámoslo por f de a. Ben, se realizado o experimento un número suficiente de veces facemos un cálculo do cociente entre a frecuencia e o número de veces que sale do experimento, temos o que chamamos a frecuencia relativa, que expresa unha idea da maior ou menor posibilidade que ten o suceso de realizarse. Nun exemplo concreto, imaginemos que temos un experimento aleatorio que consiste en lanzar un dado, o seu espazo mostral está formado polos elementos 1, 2, 3, 4, 5 ou 6 e cando facemos o experimento 10 veces obtemos os seguintes resultados. O 4 obtémolo en 3 ocasións. O 6 obtémolo en 2 ocasións. O 5 en 2 ocasións. O 2 tamén en 2 ocasións e o 1 obtémolo nunha só ocasión. Os elementos que temos aquí á dereita son as frecuencias absolutas, o que representamos por f en cada caso. Diríamos que f de 4 é 3 e así sucesivamente. Se facemos o cociente entre estas cantidades, as frecuencias absolutas, e o número de veces que se realizou o experimento, que foron 10, obtemos as frecuencias relativas, que representamos desta maneira. A frecuencia relativa, por exemplo, do 4 sería 3 de 10, ou sexa, 0,3. E desta maneira, este 0,3 representa algo así como as posibilidades que ten o 4 de sair. Evidentemente, dá a sensación de que o 4 ten máis posibilidades que o 6, que o 5, que o 2, que o 1 e incluso que o 3 que apareceu en 0 ocasións. Ben, un suceso como, por exemplo, obter par estaría formado polos sucesos simples 2, 4 e 6. A súa frecuencia absoluta consistiría en contar cantas veces saiu o 2, que foron 2 veces, cantas veces saiu o 4, que foron 3 veces, e cantas veces saiu o 6, que foron outras 2 veces. En total, diríamos que a frecuencia absoluta do suceso A foi 7. O suceso A, obter par, saiu en 7 ocasións e, por tanto, a súa frecuencia relativa, a do suceso A, sería 7 de 10, 0, 7. Ben, este é o primeiro intento empírico de asignar probabilidades, pero evidentemente isto non nos serve, polo que necesitamos unha definición moito máis formal.
Para obter esa definición, o que se fixo foi investigar as propiedades das frecuencias relativas que acabamos de presentar. E é fácil observar as seguintes propiedades. É evidente que a frecuencia relativa está sempre comprendida entre 0 e 1. Segunda propiedade, é evidente tamén que o suceso seguro ten frecuencia relativa 1. O motivo, o suceso seguro, sempre se realiza, é dicir, realízase o 100% das veces que se fai o experimento aleatorio. E, simultaneamente, o suceso nulo ten frecuencia relativa 0. O motivo tamén é evidente. É que, por moito que se realice o experimento, o suceso imposible nunca se realiza. Terceira propiedade, se temos dous sucesos, un incluído en outro, evidentemente, sempre que se realice o primeiro, realízase o segundo, xa que os elementos que están no primeiro suceso, todos eles forman tamén parte do segundo. Quere decir isto que a frecuencia con que se realiza o suceso A é forzosamente menor ou igual que a frecuencia con que se realiza o suceso B e, por tanto, a frecuencia relativa do suceso A é tamén menor ou igual que a frecuencia relativa do suceso B. Unha cuarta propiedade. Se dous sucesos son incompatibles, recordemos que iso significa que a súa intersección é nula, é vacía. Nese caso, a frecuencia relativa da unión pode obterse como a suma das dúas frecuencias relativas. É o que fixemos no exercicio anterior, cando, por exemplo, quixemos calcular a frecuencia relativa do suceso A. O que fixemos foi contar os casos en que se realizou o 2, contar os casos en que se realizou o 4, contar os casos que corresponden ao 6 e sumalos todos eles. Ben, a partir desas propiedades, creouse a definición axiomática de probabilidade. Esta é a definición que formalmente nos interesa. Esta definición recolle algunhas das propiedades que acabamos de ver das frecuencias relativas. En particular, recollemos esta propiedade. A frecuencia relativa estaba comprendida entre 0 e 1. Ben, pois unha probabilidade, o que imos chamar a partir de agora unha probabilidade, debe tamén respetar esa propiedade. A probabilidade de calquer suceso debe ser sempre maior ou igual que 0. Outra propiedade que procede das propiedades da frecuencia relativa, a probabilidade do suceso seguro debe ser 1, igual que o acontecía coas frecuencias relativas. E outra propiedade que imos recoller tamén das frecuencias relativas, se A e B son dous sucesos incompatibles, recordemos o significado diso, entón a probabilidade da unión debe poder obterse como a suma das dúas probabilidades. Algo semellante ao que acontecía coas frecuencias relativas. Destas tres propiedades, sintéticamente, sacamos o resto de propiedades do que imos chamar unha probabilidade. E témolas aquí resumidas. Primeira, se temos dous sucesos, un contrario de outro, a probabilidade do contrario é 1 menos a probabilidade do suceso original. Isto parece evidente desde o momento en que os sucesos A é contrario de A. Unidos dan o espazo mostral completo e, ademais, a intersección deles é o vacío, por tanto, son dous sucesos incompatibles. Desta maneira, para calcular a probabilidade da unión dos dous sucesos, podemos calcular a suma das dúas probabilidades. Isto ten que ser igual á probabilidade do espazo mostral completo, que é 1, e, polo tanto, a probabilidade do suceso contrario obteríase como 1 menos a probabilidade do suceso original. É esta propiedade que temos aquí.
Unha segunda propiedade evidente é que a probabilidade do suceso vacío debe ser cero. Outra propiedade, tamén bastante evidente, é que se dous sucesos están incluídos un dentro do outro, entón as probabilidades do primeiro deben ser menor ou igual que a probabilidade do segundo. E, finalmente, calquer suceso debe ter probabilidade menor ou igual que 1, como tamén así acontecía coas frecuencias relativas. Ben, de aquí pasamos á fórmula ou regra de Laplace, que nos interesa especialmente porque nos dá unha primeira maneira de obter probabilidades. E consiste no seguinte: consiste en que se temos un espazo mostral no que todos os sucesos teñen a mesma probabilidade, a isto imos chamarlle un espacio equiprobable, entón a probabilidade de calquer suceso obtense dividindo o número de casos que favorecen ao suceso A entre o número de casos totais. Isto léese normalmente desta maneira: número de casos favorables ao suceso e o cardinal do conxunto A, lembremos que un suceso é un conxunto e o seu cardinal é o número de elementos que contén, entre o número de casos posibles, é dicir, entre o número de elementos que compoñen o espazo mostral, o que chamamos o cardinal do espazo mostral. Unha última propiedade, antes de facermos algún exemplo, é que a probabilidade de unión de distintos sucesos, se son incompatibles, é dicir, se non comparten ningún elemento, entón a probabilidade da unión pode obterse como a suma de todas as probabilidades. No caso de que dous sucesos sexan compatibles, é dicir, de que compartan algún elemento, a probabilidade da intersección calcularase sumando as probabilidades de cada un dos sucesos e restando a probabilidade de intersección, é dicir, restando aqueles elementos que contáramos dúas veces, unha como membros de A e outra como membros de B. Ben, un primeiro exemplo, entón, consistiría en o experimento que consiste en lanzar dúas moedas, ao que imos formar o seu espazo mostral. Isto debemos facelo sempre que queiramos traballar con probabilidades. Ao termos dúas moedas, o seu espazo mostral está formado polas posibilidades iniciais, polos puntos mostrais ou tamén sucesos simples. O suceso obter dúas caras, o suceso obter cara e cruz, o suceso obter cruz e cara, ou o suceso obter cruz e cruz. Ben, podemos supoñer que as moedas non están cargadas, entón as probabilidades de obter cara ou cruz son as mesmas, por tanto estamos ante un espazo que chamamos equiprobable. Iso permite utilizar a regra de Laplace, cousa que non poderíamos facer se o espazo non fose equiprobable, é dicir, se os sucesos simples tivesen probabilidades diferentes. Non é o caso, por tanto, a regra de Laplace permítenos dar as probabilidades dos sucesos que nos pidan. Neste caso, o suceso, por exemplo, obter polo menos unha cara é o suceso que construímos a partir do espazo mostral seleccionando aqueles elementos que cumpren a condición, que son este suceso, este e este. É dicir, temos un suceso que contén 3 elementos diante dun espazo mostral que contén 4 elementos. Por tanto, a probabilidade do noso suceso A, utilizando a fórmula ou regra de Laplace, sería o cardinal, o número de elementos do suceso A, que son 3, partido por o número de elementos, o cardinal, do espazo mostral, que serían 4. 3 partido por 4 danos unha probabilidade de 0,75. Evidentemente, esta probabilidade está contida no intervalo 0,1 e é imposible en calquer caso que as probabilidades caian fora dese intervalo.
Ben, imos mirar un exemplo no que imos contemplar distintas circunstancias que hai que ter en conta a hora de abordar exercicios que falen de probabilidades. Neste caso temos unha urna que contén 5 bolas brancas e 3 bolas negras. Imos representar esa urna e dentro dela 5 bolas brancas e outras 3 bolas negras. Ben, dinos o exemplo que extraemos dúas bolas pero facémolo dunha forma especial. Extraémolas consecutivamente, por tanto, haberá unha primeira bola e haberá unha segunda bola. E, ademais, extraémolas sin devolución. É dicir, cando extraemos a nosa primeira bola, esa queda fora da urna e procedemos a extraer unha segunda bola. É evidente que sería distinto outro caso. Si extraésemos as bolas con devolución, a primeira bola reincorporaríase á urna e, polo tanto, podería extraerse esa mesma bola na segunda extracción. Ben, por iso é importante que especifiquemos se as bolas se sacan con devolución ou sin devolución. Neste caso é sin devolución e, por ese motivo, a primeira bola e a segunda bola van ser diferentes. Ben, antes de calcular probabilidades, imos construir o noso espazo mostral e podemos facer de varias maneiras. A primeira forma sería a seguinte: sacamos unha bola, imos mirar evidentemente a cor que lle corresponde e podería suceder o seguinte: podería ser que a primeira bola fose branca e a segunda tamén, podemos poñer así. Podería ser que a primeira bola fose branca e a segunda negra, poderíamos representarlo desta maneira. Podería ser que a primeira bola fose negra e a segunda branca, e podería ser que as dúas bolas fosen negras. Ben, temos un espazo mostral formado por 4 elementos. O cardinal do conxunto E, do espazo mostral, é 4. Poderíamos formar o suceso obter dúas bolas negras. Ben, o suceso obter dúas bolas negras podemos escribir así e imos buscar no espazo mostral cales son os elementos que responden a esta condición. En este caso non é máis que un, que é este elemento. O cardinal do conxunto A é 1. Por tanto, a probabilidade do suceso A, utilizando a fórmula de Laplace, é 1 partido por 4 sería 0,25. Imos traballar con outro suceso, o suceso B, que consiste en obter dúas bolas brancas. Formamos o noso suceso e vimos o espazo mostral, localizamos aqueles elementos que cumpren a condición, e neste caso é só este. E outro suceso que ten cardinal 1 e, por tanto, a súa probabilidade sería, de novo, 1 partido por 4, 0,25. Temos, por tanto, dous sucesos que teñen a mesma probabilidade, obter dúas bolas negras e obter dúas bolas brancas. Resulta evidente que aquí hai un erro de entrada. Parece evidente que, habendo máis bolas brancas que negras, a probabilidade de obter dúas bolas
negras debe ser menor que a do ter dúas bolas brancas. Sin embargo, aparecernos dúas probabilidades exactamente iguais. Ben, cal é o fallo que cometemos neste deseño? O fallo está no deseño do espazo mostral. Aquí está o noso problema. E o motivo é que nos utilizamos a fórmula de Laplace nestes dous casos a fórmula de Laplace que decía que a probabilidade dun suceso é o número de casos favorables, ou sexa, o cardinal do conxunto, partido por o número de casos posibles, o cardinal do espazo mostral. Esta fórmula pode aplicarse únicamente se o espazo mostral é equiprobable, cousa que neste caso non acontece. Por tanto, non podemos utilizar a fórmula de Laplace e hai que buscar outra maneira de achegarnos á probabilidade que nos están pedindo, que é a de que as dúas bolas sexan negras. Como facemos iso? Ben, pois, este espazo mostral non está mal deseñado, pero non permite utilizar Laplace, non é equiprobable. Imos deseñar un espazo mostral que si o sexa. E ímolo facer asignando números ás distintas bolas. Imos indicar cos números 1, 2, 3, 4 e 5 as bolas brancas e cos números 6, 7 e 8 as negras. Desta forma, en lugar de construir o espazo mostral utilizando a cor da bola, imos construir o espazo mostral utilizando o número da bola. E poderían darse as seguintes posibilidades. Poderíamos sacar como primeira bola a bola 1 e como segunda bola a bola 2. Lembremos de novo que as bolas non se devolven. Por tanto, se na primeira extracción saiu a bola 1, esa bola queda fora e na segunda extracción non podo sacar de novo a bola 1. Ou sexa, un caso como este sería imposible. Ben, lembrado isto, volvemos á construción do espazo mostral. Poderíamos sacar as bolas 1 e 2, ou tamén 1 e 3, 1, 4, 1, 5, e así sucesivamente até a combinación 1, 8. Ou poderíamos sacar primeiro a bola 2 combinada coa bola 1, a bola 2 combinada con si mesma sería imposible, a bola 2 combinada con 3, a bola 2 combinada con 4, etc. A bola 3 combinada con 1, etc. E dámonos conta de que aparece unha gama enorme de posibilidades. Ben, temos técnicas para que esta gama se reduza e podemos facer de dúas formas. Son dúas técnicas bastante socorridas. Unha sería facer unha táboa de dobre entrada. Ou sexa, nunha táboa poderíamos poñer as distintas
posibilidades que ten a primeira extracción e a segunda, de maneira que a primeira extracción podía resultar en 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ou 8 e a segunda extracción podría resultar en 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ou 8. Se a primeira extracción resulta un 1, a segunda non pode ser un 1, por tanto, esta posibilidade queda excluída. Podería ser que a primeira bola fose 1 e a segunda 2, ou ben un 3, un 4, un 5, un 6, un 7, un 8. Así sucesivamente, a primeira bola podía ser 2 e a segunda un 1, a posibilidade 2, 2 queda excluída porque as bolas non se reemprazan e o mesmo vai pasar xa con todas estas posibilidades. Ben, lembremos que o que nos interesa do deseño que estamos facendo é non tanto ter o espazo mostral completamente expresado por extensión, senón saber cantos elementos contén, e esta técnica permítenos contar facilmente. Estámoslo vendo xa. Temos en total 8 por 8 son 64 menos 8 que non se poden producir, por tanto 64 menos 8 que son 56, ou seja, temos un cardinal para o noso espazo mostral de 56 elementos. Ben, cal é agora o noso suceso? O suceso era A, que era obter dúas bolas negras. Ben, pois é fácil nesta táboa marcar aquelas combinacións que cumpren a condición de ser as dúas bolas negras. Lembremos que bolas negras son estas tres. Por tanto, cantos casos temos de dúas bolas negras? Bueno, pois temos este caso, este outro, este, e este, este e este. Son en total 6 casos, polo que o cardinal do noso conxunto A é 6 e así a probabilidade do suceso A é 6 de 56, que podemos simplificar poñendo 3 de 28. Ben, acabamos de utilizar a regra de Laplace e temos que pensar se neste caso estamos autorizados a tal uso. E iso temos que pensalo acudindo ao espazo mostral e asegurándonos de que agora si é equiprobable. A pregunta consiste en saber se cada unha das posibilidades que temos no espazo mostral ten tantas posibilidades como calquera outra. E a vista de como se construiu esa táboa é evidente que sí. Ben, cal sería agora a probabilidade do suceso obter dúas bolas brancas, o que antes chamamos o suceso B? Bueno, pois obter dúas bolas brancas, lembremos que as bolas brancas son estas.
e estas, así que temos en total temos en total 4 e outros 4 outras 4 aquí outras 4 e finalmente outras 4. Total son 4 por 5, 20. 20 de 56, isto é o mesmo que 10 de 28, e agora podemos observar como efectivamente este novo deseño sí que responde á intuición. A probabilidade de obter dúas bolas negras é menor que a probabilidade de obter dúas bolas brancas. Ben, hai aínda outro deseño que se podía facer, que sería atendendo á idea de extraer consecutivamente. Evidentemente, se extraemos as bolas consecutivamente, hai unha primeira bola e hai unha segunda bola. Que pasaría se extraésemos as dúas bolas simultaneamente? É evidente que a devolución xa non ten sentido, e o que acontecería sería o seguinte: se sacamos dúas bolas, por exemplo, a bola 1 e a bola 2, este suceso para nós é o mesmo que sacar a bola 2 e a bola 1. Por tanto, realmente o que facemos no espazo mostral é suprimir aqueles sucesos simples nos que aparecen as bolas alternadas de posición. Realmente sería eliminar elementos como este, xa estaría, coincidiría con un 2, elementos como este coincidiría con un 3 e moitos outros que aparecerían. Se vimos a tabla de doble entrada, realmente o que estamos facendo é suprimir toda esta gama de posibilidades. Ben, altera iso os resultados? Pois veremos que non. Cal é agora o espazo mostral? Pois sería este, formado por non 56, senón por 28 elementos. Cal sería agora o cardinal do suceso obter dúas bolas negras? Pois é 3, é xusto a metade das 6 que tiñamos antes. É dicir, aquí pasamos de 6 a 3, por tanto, a probabilidade agora é 3 de 28, que é exactamente igual a que obtiñamos antes, co outro diseño. E cal sería a probabilidade do suceso B, de obter dúas bolas brancas? Ben, pois as bolas brancas temos agora aquí, e serían en total 10 posibilidades. De 28, a probabilidade de sacar dúas bolas brancas, repito, sería recontar estes casos. Son 10, a metade dos que tiñamos antes, que eran 20, e aparece de novo a mesma probabilidade que aparecía antes. Ben, este é unha forma de facilitarnos o traballo cando o espazo mostral é grande, pero hai aínda outra, que é o que chamamos un diagrama de árbore. Que consiste no seguinte: volvemos ao experimento inicial, onde sacamos consecutivamente e sin devolución, construímos de novo o noso espazo mostral e facémolo agora desta maneira.
imos primeiro mirar de que cor é a primeira bola. Realmente imos mirar o número que corresponde á primeira bola, e unha vez feito iso imos analizar as posibilidades que ten a segunda bola. A primeira bola pode sair un 1, un 2, un 3, un 4, un 5, un 6, un 7 e un 8. Se a primeira bola foi calquer destas, a segunda bola podía ser desta maneira. No caso de que saíse un 1 na primeira extracción, a segunda extracción podía ser un 1, un 2, un 3, un 4, un 5, un 6, 7 ou 8. Ben, desta maneira temos en total 8 posibilidades para a primeira bola, e por cada unha desas, perdón, aquí sóbrame un, por cada unha destas 8 posibilidades temos 7 de extraer a segunda bola. Lembremos que a bola 1 non se pode repetir porque xa saiu na primeira extracción e non hai devolución. Por tanto, temos 8 por 7, 56. É dicir, temos un espazo mostral que ten cardinal 56 elementos, como tamén obtivéramos antes utilizando a táboa de doble entrada. Ben, de todas as posibilidades, cales cumpren a condición de ser dúas negras? Ben, pois negras eran as bolas 6, 7 e 8. Cada unha delas podemos combinala con calquer das bolas, pero interesanos en particular a 7 e a 8 porque serían bolas negras. De igual forma, a bola 7 deberíamos combinala coas bolas 6 ou 8 e a bola 8 coas bolas 6 e 7. Polo que temos en total 2 casos, outros 2, 4 e outros 2, 6. Temos en total estes 6 casos, polo que o cardinal do conxunto A é 6, e así, utilizando a fórmula de Laplace, de novo, a probabilidade do suceso A sería 6 de 56, de novo obtemos 3 de 28, como xa sabíamos. Ben, entón, importante, para utilizar a regra de Laplace, temos que asegurarnos, primeiro, da equiprobabilidade do espazo mostral. Temos a veces varias formas de deseñar un espazo mostral, entón temos que buscar aquela que nos garanta a equiprobabilidade para poder utilizar a fórmula de Laplace. En segundo lugar, cando o espazo mostral ten un cardinal alto, temos que botar man de distintas técnicas de reconto, e aquí conteivos dúas. A primeira é a táboa de dobre entrada, e a segunda técnica é o diagrama de árbol.